Ola a todos. O amor dunha nai é como a corrente pura do Ganxes, que flúe eternamente sen ningunha condición. Dos corredores da memoria, traémoslles hoxe unha historia. Unha historia onde o eu se disolve e só queda un afecto desinteresado. Acompáñenos xunto con estas sacras visións do Ganxes, mentres lles narro un relato emocionante nado da pluma do recoñecido escritor Rajesh Chandrani Madanlal Jain. Miña nai. Miña nai canto me amaba e con que dedicatoria. 19 de decembro 2019. Cando miña nai aínda estaba neste mundo con nós. Sería mellor comezar dende o principio. Ao medrar, pasando da inocencia da infancia cara á madurez, atopei a nosa casa chea de vida. No medio daquela gran familia, a proximidade de miña nai era o máis prezado para min. A súa dozura foi a miña maior forza. Na casa tamén había outros irmáns e miña nai tiña que coidar de todo. Equilibraba as responsabilidades cara á familia e a fe cun equilibrio admirable. Quedáballe moi pouco tempo para ela mesma. Cando me fixen máis maior, decateime dunha verdade profunda. Era moito máis humilde e tranquila que calquera outra persoa. Nunca vin anoxada con ninguén. Nunca vin irritada. Quizáis naquela época, esta era a virtude natural de cada nai. O modelo dunha ama de casa perfecta. Co paso do tempo, cando o meu entendemento se fixo máis claro, notei nela unha característica que non vin en ningún outro. Era o seu estilo de vida incondicional. Aceptaba cada condición da familia, dos veciños e da sociedade. Pero ela mesma nunca impuña ningunha condición aos demais. Hoxe, despois de coñecer o mundo, entendo que tal desapego é extremadamente raro. Fundir a propia existencia na existencia dos demais totalmente non é unha tarefa fácil. E non só por un momento, senón por toda unha vida. Sen dúbida, ela foi unha persoa totalmente especial. Unha excepción humana, se pode dicir así. Nesta sinxeleza inquebrantable, vin ás veces algúns momentos felices. Especialmente durante as súas viaxes á casa paterna. Lalitpur é o seu lugar de nacemento. Perdeu ao seu pai e ao seu irmán con só 8 anos. Posteriormente, a avoa e miña nai viviron xunto á familia do noso tío. Na nosa infancia, cando íamos visitar aos parentes alí, entendíamos de onde viñan estes valores nobres de miña nai. Cando estaba en Lalitpur, na súa voz aparecía un sentimento de paz interior. Alí viven aínda hoxe as familias dos nosos curmáns. Son humildes, pero moi nobres nos seus pensamentos. Trataron sempre a miña nai con profundo respecto. Eu era feliz de ver como os seus pequenos desexos se cumprían alí. Nas rúas de Lalitpur sentíase realmente na casa. Volvo de novo á miña conversa sobre miña nai. Debido á súa educación relixiosa, miña nai tiña grandes expectativas. Agardaba que nós, os irmáns, entendésemos a fe e aprendésemos os textos. Os meus irmáns pasaron esta proba. Pero o meu interese polo estudo naquela época era un pouco menor. Mais tarde, por mor do traballo, vivín a miúdo lonxe da casa. Así, o meu atraso na práctica espiritual dende a infancia mantívose como unha sombra ao longo da vida. Hai 5 anos, tras perder a protección do noso pai, miña nai comezou a debilitarse. Dende hai 2 anos está na cama debido á súa enfermidade. A familia do irmán máis novo coida dela cun amor inmenso. O seu corpo agora pesa probablemente só uns 25 kilos. Pero incluso nestas condicións difíciles, a súa forza de espírito permanece inquebrantable. Agora só fai unha comida ao día. Concentra toda a súa atención no camiño da liberación espiritual. A pesar da debilidade física, está mentalmente lúcida de xeito maravilloso. Posúe unha intelixencia notable. Todo o que aprendeu na vida, lémbrao aínda hoxe de memoria. O seu mundo limítase agora a unha súa habitación pequena. Pero nin alí se escoita ningunha queixa pola súa parte. As cuestións mundanas parecenlle agora carentes de sentido. Repite a miúdo unha frase chea de sabedoría. Perdón de todos, perdón para todos. Pide perdón a aqueles aos que puido molestar. E perdoa con facilidade a calquera que a ferira. Miña irmá maior, Kiran, recoñeceu esta verdade moi claramente. Lelle diariamente a nai textos polo teléfono. Miña nai lembrou todo e aínda así escoita con profunda emoción. Como dixen, espiritualmente son o seu fillo atrasado. Vivindo lonxe, non podo servila directamente ao pé da súa cama.
Hai uns 2 meses, deume unha fermosa idea. E se eu tamén lle lía, a súa ledicia aumentaría. Dende entón, chamo por ela cada día festivo. Agarda con impaciencia e alégrase moito. Durante a nosa conversa pídeme que lle lea diferentes textos. Nas últimas 2 semanas ten un desexo especial. Quere escoitar o Bhakta Amar Stotra da miña voz. A pronuncia correcta do sánscrito é un gran reto para min. Ela sábeo todo de memoria, sen ningún erro. Pero escoitalo da voz do seu fillo dálle unha paz infinita. Facer isto 1 hora a semana. Podería facer pensar a alguén. Que pouco pide miña nai de min. Pero en realidade, ela sábeo e eu seino a verdade. Que agarda algo que inmenso de min. A nai espera que eu camiñe polo camiño da liberación da alma. Na súa vida vese unha armonía maravillosa. Dende o punto de vista terreal, a súa vida encarna esta frase. Vivir para os demais é a verdadeira vida. Pero simultaneamente, o espírito da purificación da alma fluía sempre nela. Ensinounos valores morais dende pequenas. Mais tarde ensinoulles ás miñas 2 fillas os mesmos valores. Baixo a súa protección, tamén floreceu a personalidade das noras. Foi un modelo para todos os seus netos. Dicía sempre con seriedade: falar do mal espalla o mal. Por iso, só falar do ben pode extinguir o mal. Lembrando a natureza de nai, miña irmá Kirandi. A nai estivo sempre lonxe dos asuntos alleos. Ensinounos que a distinción entre o meu e o teu non ten ningunha utilidade. Esta lección é hoxe o noso capital máis prezado. A razón pola que somos respectados na sociedade. Cremos na unión, nunca na desavinza. A nai dounos valores espirituais para purificar a nosa alma. Para liberarnos dos sufrimentos do nacemento e da morte. Data, 26 de abril, 2022. Non quería nada material dos seus fillos. Só quería que acadásemos a verdade e a sabedoría. O amor da nai é como a graza dos grandes mestres, que inspira a todos os seres cara á felicidade. O 26 de abril de 2020, a nai partiu. Foi un tempo difícil en plena pandemia. Dende entón, establecemos a tradición da lectura colectiva diaria. Esta tradición continúa hoxe en día con orgullo. Dedicamos esta hora á última vontade da nai. Kiran, Shobha e Rachna manteñen viva esta tradición xuntas. Hoxe, en sinal de respectos á memoria de miña nai, comparto de novo esta historia. Acaban de escoitar a homenaxe de palabras de Rajeshji para a súa nai. Unha tradición viva que nunca se detén. O verdadeiro amor reside na elevación da alma. Hoxe a nai xa non está entre nós fisicamente. Pero a oración da familia mantén o seu desexo sempre vivo. Escoller o ben é a homenaxe máis sincera á nai. Hoxe con corazón pesado compartimos que a irmá máis nova de Rajeshji, Shobhaji, marchou en xaneiro de 2026, seguindo o camiño da nai na viaxe cara á eternidade. Enviamos as nosas máis profundas condolencias tamén para esta filla magnífica. Isto foi todo por hoxe. Moitas grazas.